capítulo en Vai de Lugo. Hoxe temos con nós a Antonio Meijide. Benvido. Hola, moi bons días. Que tal, como estás? Todo ben? Todo ben? Aquí, Nos a encantadas de espera das terte. vosas preguntas. A ver, comezamos. Quen é Antonio Meijide? Pois un xoven, bueno, xa non tan xoven lucense, que o único que busca é mellorar o territorio onde vive. Pero naceches en Lugo, verdad? Sí, como foi a tua infancia? Sí, nacín aquí en Lugo, xa hai 40 anos, acabo de cumprilos. Pois nacín aquí nun barrio que se chama Fontiñas, a miña familia parte de aquí de Lugo e parte tamén de Baleira, do Cádabo. Crecín aquí nesta cidade, estudiei nos franciscanos, estudiei tamén no femenino e aquí pasei os meus, bueno, toda a miña vida, en definitiva. Tamén estás moi unido a outras comarcas, non? Sí, como decía, estou unido a varias, principalmente a Lugo, que é onde sempre vivín, onde nacín, pero tamén estou moi vinculado a Baleira, máis ben a zona da montaña, concretamente a Puñago, que é un pueblo que é onde naceu a miña mãe, onde vivía a miña abuela, e onde pasaba casi todos os veranos. A verdade é un sitio que lle teño moitísimo cariño, o que vou moitísimo menos do que me gustaría, pero que vou bastante, intento ir bastante, e que teño moi bons amigos, e sobre todo moi bons recordos, porque foron moitos veranos ali pasandos coa miña abuela. E tamén estou moi unido a outra comarca que conocedes ben vos, que é Ribadeo, porque era o meu lugar de veraneo de pequeno, porque a familia do meu pai tiñamos ali unha casa concretamente na zona das Casas Indianas, ali en San Roque, e íbamos ali a un pisiño que tiñamos ali, e íbamos todos os veranos, e teñolle moito cariño, e ese cariño estou yo intentando inculcar tamén a miña familia, hoxe en día. E agora estou tamén un pouco vinculado a Ribeira Sacra, pero iso xa é culpa de algún amigo, de algún alcalde que me está facendo que me enamore tamén dese territorio. Sigues indo para Ribadeo? Sigo indo habitualmente. Ribadeo é un sitio que me encanta ir, primeiro porque estou enamorado desa vila, da Mariña en general, que me encanta a Mariña, de Ribadeo moi en particular, porque, como digo, é onde pasei moita parte da miña infancia, onde fai uns anos, cando tiña tempo tamén iba a facer surf, e onde intento escapar, pois, ca miña muller, sempre que podo, un lugar onde intentamos escapar, pois, para ir a comer, para ir a cenar, ou para ir a pasear simplemente calquera día do ano, e que inculqueille tamén a ela ese cariño, porque casi, podería decir, non está ben decir así, pero casi fun eu que lle fixen de anfitrión en Ribadeo, e algo que quero facer tamén co meu fillo, acabo de ser pai, e tamén lle quero inculcar ese cariño, porque de verdade é un territorio que para min é moi importante. Bueno, falabas que acabas de ser pai, noraboa. Moitas gracias. Bueno, pasando tamén un pouco na xuventude, estudaches obras públicas, non? Sí, estudiei sempre en Lugo, primeiro nos franciscanos, despois no Instituto Femenino, bueno, os ollos grandes, aquí chamamos o femenino, despois, posteriormente, estuve dudando se facer arquitectura ou facer unha ingeniería, en este caso, obras públicas. Bueno, motivos persoais, motivos en aquel momento, entendín que debía quedarme en Lugo, quedeime en Lugo a estudiar obras públicas, acababa de empezar a carreira aquí, fixen obras públicas, posteriormente completei con ingeniería civil tamén, é moi orgulloso, a verdad, é unha experiencia, estou realmente encantado de haber estudado na Universidade de Santiago, no campus de Lugo. Gardo moi bons amigos da época de estudiante, tanto estudiantes como tamén profesores. Curiosamente, teño moi bons amigos profesores que me deron clase, outros que non me deron clase, pero teño moito cariño. E a Universidade de Lugo, o campus de Lugo, é un sitio ao que vou con frecuencia e ao que me toca defendelo con frecuencia moitas veces dende o punto de vista de estudiante, dende o punto de vista político tamén, pero sobre todo como cidadano, sendo moi consciente da importancia que ten para a nosa cidade. Quizás sexa a gran descoñecida porque moitas veces escoitamos falar de Santiago, de Coruña, pero aquí temos un campus que quen ven estudiar a Lugo, creo que sale enamorado. Aquí formáronse grandísimos profesionais e somos referentes en moitas titulacións. Lugo é referente en veterinaria, probablemente sexa unha das facultades por excelencia a nivel nacional, veterinaria, pero tamén noutras profesións, evidentemente magisterio, evidentemente enfermería ou moitas outras.
titulacións que son máis comuns a empresas, que é moito máis común en todos os campus, pero logo hai un campus terra fundamental. Vamos a irnos ao eido técnico, por así decirlo, a vinculación co sector agrario, ca química, neste caso eu estudiei Enxeñería Civil e Obras Públicas, tamén vinculado co mundo da enxeñería. Grandísimos profesionais saliron de aquí, moi cualificados e que están por todo o mundo, demostrando a importancia desta facultade. E que, ademais, xera o xermen necesario para que na nosa cidade, nunha cidade de 100.000 habitantes, que tampouco é tan grande, moitas veces botamos en falta mellor ter máis potencial en canto a industria e demais, pero si hai grandísimas enxeñerías e grandísimas empresas vinculadas a este campus que se non fora por el, non estarían. Por certo, este campus é que debemos a un expresidente da Diputación noso que foi Paco Cacharro, que foi probablemente a persoa que máis se volcou por conseguir ter ese campus en Lugo. Como recordas os teus anos de estudante? Pois con moito cariño, a verdade é que con moito cariño. De estudante refíreste á universidade ou tamén incluso de antes? Tamén de antes. Tamén de antes, no, de antes, evidentemente, como todos, pois disfrutando da cidade, xogando cos compañeros por Lugo, tanto en Franciscanos como despois no instituto. E da universidade, pois, recordo con cariño, porque, bueno, non tuve a ocasión de estudar fora, porque decidín en ese momento quedarme na miña cidade. Por tanto, hai certas experiencias que non tuve a ocasión de vivir, pero vivi moitas outras e non me arrepinto de absolutamente nada. Recordo con moito cariño as horas na cafetería, moitas, probablemente máis das necesarias. Recordo que non era dos estudiantes que máis se molestaban en tomar apuntes, nin en visitar asiduamente a biblioteca. Teño que reconocer que sempre tuve un moi bon expediente, moi boas notas, pero son un estudiante de última hora e de fotocopias. Entonces, tiraba dos amigos aos cuales engañaba ou les arañaba os apuntes, despois estudiaba de última hora. Durante a universidade tamén non só estudiaba, sino que compatibilizaba con traballo. Traballaba nunha academia, dando clases. De dibuixo, non? De dibuixo técnico. E despois, os fines de semana, tamén traballaba de noite en hostelería, porque había que sacar tamén outro sobresueldo para os caprichos. O ser novo non queda outra. Non queda outra. E eu creo que é algo bon, ademais, porque che fai valorar as cousas que vas conseguindo, e os que somos así, entre comillas, vou non dicir con sentido cariñoso, algo caprichosos, pois evidentemente daches a libertad para non depender dos teus pais para poder viaxar, para poder levar unha vida cómoda sin ter que depender deles. E como foron eses primeiros anos no mundo laboral? Bueno, o mundo laboral para min empezou aos 18 anos. Cando empecé a carreira, empecé a traballar xa compatibilizando esos dous traballos que vos decía, tanto traballando en hostelería os fines de semana, que era máis un divertimento que un traballo, pero que sí que nos generaba ingresos, evidentemente, e despois pola semana traballando nunha academia. Cando acabei a carreira, aos poucas semanas, a verdade que non era o mellor momento na nosa profesión, pero sí seguía sendo un bon momento, xa empecé a traballar en obra civil, en obra pública, pero ainda seguín compatibilizando a hostelería, porque os fines de semana, en lugar de salir, pois ganábamos cartos e pasábamoslo ben. A verdade, un pouco máis polo cariño, polos amigos, polos compañeros que tiñamos, alargueino durante un tempo máis, mentras era jefe de obra. Anos despois, pois xa empecé en política, compatibiliceino tamén coa actividade de autónomo, estuve de autónomo un tempo, bastante tempo, con negocios, con temas privados ou particulares, e ca política. E agora, desde fai uns anos, con dedicación completa a política. É certo que intento manter algún lazo sempre co privado, porque evidentemente dentro do que nos permite o noso réxime de incompatibilidades, hai que ter sempre, por así decir, unha corda agarrada, porque nunca sabes cando tes que utilizar o plan B, e iso eu creo que é sano e é necesario para todos. Deches o salto a política máis ou menos con ao redor de 25 anos, ou estamos equivocadas? Pois ahora mesmo non me acordo, pero sí, ao redor de 25 anos, sí, ou 25 ou 26 anos debería ter, sí. Eras moi novo. Era demasiado novo. De feito, non aconsellaría a nai de entrar tan novo en política. Foi unha casualidade, eu non o buscara, non o busquei. Sí que é certo que era afiliado ao partido, sí que é certo que, evidentemente, son unha persona
que me gustaba a política, de dereitas, liberal, absolutamente liberal, tanto no económico como na forma de entender a vida en xeral, e sí que é certo que foi un pouco de casualidade. Chamáronme, recordo, que durante esas datas, era pre-campaña dunhas eleccións municipais, houbera varias reunións no partido e chamáranme, bueno, pois como un afiliado máis, eu estaba afiliado porque mo pedira unha exconcelleira, que agora, bueno, xa fallecida, ahora mismo, Pilar Osorio, unha política moi coñecida na nosa cidade, pedíranme que me afiliara para colaborar nas mesas electorais e demais. Bueno, evidentemente acudín cando mo pediron, e tempo despois, pois, chamáronme un par de reunións, acudín. Teño unha manía que é decir sempre o que penso, entonces, nesas reunións, ainda que era o máis novo, sí que é certo que intervín bastante ou din o meu punto de vista e un día, semanas despois, sonou o teléfono, invitaronme ou propuxéronme a ir nunha lista electoral e hasta aquí. Non sei se acertei, pero, bueno, non podo decir que me arrepinto tampouco, porque levo o da política, si me poño nunha balanza o bon e o malo, o bon gana con creces. A verdade é que levo moi boas experiencias e, sobre todo, coñecer moi boa xente. Eso é importante. E sendo tan novo, nunca te sentiches atraído por ningún partido? Ningún outro partido, mellor dito? No, de feito, dende pequeno teño a ideoloxía moi clara. Son unha persona moi moderada, tremendamente liberal, como decía antes, absolutamente, eu creo que aberto de mente, e sobre todo son unha persona tamén conservadora dende o punto de vista da tranquilidade, da moderación, que é o que me gusta. E nunca encontrei outro partido, nin outros políticos que me chamaran a atención. Xa de pequeno, é certo que me fijaba, por aquel entonces o referente era Aznar, non sei se agora é o máis moderado que poderíamos recordar, pero sí que me gustaba algunha cousa xa que decía. Evidentemente, hoxe non é o meu referente vital ou político, pero sí que é certo que dende pequeno foi moi gustando as distintas fases que foi vivindo o noso partido. Sona un pouco friki isto que estou dicindo, pero evidentemente nunca quixen ser político, fui un político porque me coincidiu, nunca fixen nada por selo, sí que creo que despois intentei defender o traballo cando tuven, pero sempre tiven claro que a miña ideoloxía é esta. E, bueno, antes comentabas que sempre, que tiñas a manía de dicir sempre o que pensabas. Como levaban os teus compañeiros que un rapaz de 25 anos dixese o que pensaba? Pois non o sei, a verdade é que non o sei, e sinceramente tampouco me importa, pero porque eu creo que en todo, nos traballos, tanto na vida privada como na universidade, como no meu día a día e en política tamén, eu creo que sempre levei esa máxima por diante. Non tolero a hipocresía, non tolero a mentira, non tolero os pelotas, por certo, é algo que en política en todos os partidos son bastante habituais, e non tolero esa maneira de ser. Por tanto, eu son así, eu necesito decir o que penso con educación, con moderación, respetando sempre a opinión dos demais, respetando sempre, e incluso recoñecendo que a veces estou equivocado, moitas, que me equivoco moitas veces, pero necesito decir o que penso. E eu nunca me foi mal. Naide me dixo que me equivocara ou ninguén me fixo calar nunca no meu partido. No meu partido teño a sorte de que sempre se pode decir as cousas á cara e sin ningún tipo de problema, a calquera, dende o presidente ao afiliado de base. Temos esa sorte, non sei se en todos os partidos poden decir o mismo, pero eu dou fe que no meu sí, e que ademais o toleran de mon grado. Eres unha persoa entón que sabe recoñecer tamén cando se equivoca e así? Bueno, o que está no meu día a día, e aquí temos cerca algunha persona que me padece no día a día, pois a veces cóstame, pero sí que intento facelo. Equivócome moitas veces. Bueno, iso é importante, recoñecelo. Sí, claro. Bueno, para a xente que non te coñeza, contanos un pouco a túa trayectoria na política. Bueno, brevemente, porque tes bastante. Nada, moi breve, porque ademais se corta. Entrei como falábamos antes, 25, 26 anos, entrei no Concello. É certo que non entrei, nesas eleccións, eu non entrei directamente, senón que entrei pola dimisión dunha compañeira. Eu era o número 13, a maioría absoluta eran 13, sacamos 12 concelleiros, o mismo que temos hoxe en día en Lugo. Dimitiu unha compañeira e entrei aos poucos meses de iniciar ese mandato. Desde aquela, tocoume diferentes responsabilidades no Concello, tocoume ser concelleiro de base, adquirir un pouco máis de
protagonismo, incluso ser voceiro no Concello de Lugo. Agora estou na Diputación, son o voceiro tamén na Diputación Provincial, pois a responsabilidade de dar a cara, de pelexarme, e de que a veces tamén recibilas políticamente. E en clave de partido tamén, evidentemente, pois tamén tiven ou teño algún tipo de responsabilidade orgánica dentro do Partido Popular de Galicia, dentro do PPDG, pero, bueno, pouco máis, tampouco hai que alargar moito máis isto. Non sei a onde chegará isto, pero, polo menos, de momento saco boas experiencias dela. E como ves o futuro do partido? Eu creo que bon, eu creo que é moi bon, tanto a nivel local, espero que, a nivel local e provincial, espero que nos próximos meses podamos acadar a Alcaldía de Lugo e a Diputación Provincial. Eu creo que ademais é de xustiza despois de tantos anos ganando, quedándonos a escasos votos e non podendo gobernar nin Diputación nin Concello por os pactos de perdedores ou por os pactos dos que perderon as eleccións. A nivel autonómico estou seguro que Alfonso, que o presidente Rueda, vai a seguir revalidando éxitos ao fronte da Xunta de Galicia, e agardo de verdad que Feijóo tamén teña a oportunidade de gobernar España nos próximos meses ou cando o presidente Sánchez decida convocar eleccións, porque entendo que é vital para España ahora mismo un cambio de ciclo. Feijóo demostrou facelo ben en Galicia e creo que vai a facer ben en España. Estiveches a un pasiño de convertirte no presidente da Deputación. Como viviches ese momento? Bueno, sí, faltounos un voto aos meus compañeiros e a min para conseguir o goberno, con moita tranquilidade, con moita tranquilidade, porque en política se algo non pode ser ansioso, en política se algo non debe ser nervioso, en novas circunstancias como esas non podes precipitarte. Evidentemente, isto foi primeiro a principio de mandato, como ben decíamos, somos 12 deputados no grupo provincial da Diputación fronte a outros 13, pero que son, neste caso, 10 do Partido Socialista e 3 do Bloque Nacionalista Galego. Sabedes que tuvo que dimitir o presidente da Diputación por algo que non nos gustaría a ninguén, evidentemente, por un escándalo de presunto acoso sexual. Volveu a haber unha votación e, efectivamente, volvemos a quedarnos ás portas desa presidencia. Pero con moita tranquilidade, sabendo que se nos houvese tocado esa responsabilidade os outros 12 compañeiros, os 12 compañeiros que integramos este grupo, e a min, pois, estaríamos á altura e faríamos todo o posible por facer o mellor para a provincia, e se non, como non tuvemos esa ocasión, pois seguimos facendo dende a oposición, propoñendo e intentando traballar pola provincia con moita tranquilidade. Eres o que se di un político de trincheira, sempre facendo oposición. Sí, non rechazo unha guerra, non teño medo efectivamente ao combate dialéctico, neste caso. Nas redes sociales vemos os teus vídeos que, estás a todo. Sí, parte do que nos toca hoxe en día, como ben sabedes, vos facedelo tamén moi ben, ademais, o tema das redes sociales é imprescindible hoxe para transmitir os mensaxes políticos, para transmitir os mensaxes dunha empresa ou de calquera persoa que queira estar no día a día. Si somos, ou son neste caso, un político que non rechaza unha guerra cando hai que facela, pero sempre polo ben dos veciños. Son incisivo á hora do debate, gústame a contundencia, gústame non andar polas ramas, cando teño que demandar algo, e tamén me gusta ser propositivo. Eu creo que tamén o facemos xunto cos compañeiros, tanto no Concello como na Diputación, intentamos propoñer o que creemos que é mellor para o noso territorio. Aí tamén somos bastante contundentes, pero sí. E o gallo tengamos a oportunidade de demostrar o que sabemos facer nos próximos anos. E agora mesmo, como ves o futuro? A nivel profesional, que obxectivos tes? A nivel profesional, non o sei, é unha pregunta complicada, porque políticamente, pois, o obxectivo que temos todos os compañeiros do Partido Popular de Lugo é acadar a Alcaldía de Lugo e acadar a Deputación Provincial. Ese é o obxectivo político, por así decirlo, que podo ter ahora en mente dende o punto de vista, reitero, político, no personal ou no profesional, pois onde nos vaya levando, onde me vaya levando un pouco o destino. Sí que me gusta tamén a vida privada, a empresa, sí que me gusta tamén recuperar en algún momento pois esa actividade privada que creo que tamén é necesario, e teño tamén as miñas ideas, os meus obxectivos pendentes de cumprir. Contanos máis sobre isto. Antes mencionabas que había que ter un plan B. Cal sería o teu plan B? Bueno, gustaría pensar que teño B, C e D, porque sou unha persona bastante inquieta. O meu plan B, pois volver á profesión,
vinculado á construción. Realmente son enxeñeiro porque me gusta a construción, non porque me gusta a enxeñería en concreto, sino porque me gustan as obras, porque me gusta a construción, e gustaríame retomar esa actividade. Gústame moito e algo que sigo practicando a rehabilitación de inmobles, a rehabilitación de edificios, é algo que me gusta moitísimo. Gustaríame estar vinculado a ese sector e algún outro sector empresarial que conozco e que creo que podo o día de mañá tamén reincorporarme. A política ten un límite, ten un fin, é dicir, non vamos a estar eternamente en isto, por tanto, pois, evidentemente, hai que ter en mente o que vas a facer o día despois. Hai xente que non o pensa, pero, bueno, evidentemente é sano pensalo. Isto non quere decir que me vai a ir inmediatamente tampouco, Crees que é importante ter un plan B e, bueno, cando chega o teu momento na política, deixalo? Creo non que sexa importante, creo que é imprescindible ter un plan B, porque se non tes un plan B non tes independencia, e se non tes independencia non eres un bon político. Se non podes decir as cousas a cara, e se non podes plantarte ante certas situacións, entonces non eres un bon político. E iso eu creo que é vital, e por iso eu creo que non é que sexa necesario, que é imprescindible telo. E evidentemente hai que ir construindo. A política está feita en moitas ocasións ou é moi fácil para os funcionarios. Isto é unha reflexión que facemos moitas veces, compañeiros. A xente que son funcionarios é moi sencillo porque poden pedir unha excedencia. Non estou quitándolle valor, sino facendo unha reflexión en voz alta. É máis fácil porque poden pedir unha excedencia, poden volver no momento que queren o seu posto de traballo, que saben que vai a estar ali, que non se lles vai a mover. É máis complicado para os que estamos na vida privada, porque unha empresa, se colles unha excedencia dunha empresa, bueno, non sabes o sitio que vai haber cando volvas, nin siquiera sabes se vai estar a empresa. E se xa te dedicas ao mundo de autónomo ou tes outro tipo de iniciativas, pois todavía é máis complicado, porque efectivamente cando saltas, bueno, tendo unha certa rede, pero non é a mesma tranquilidade. Por tanto, hai que ter moitos planes, hai que ter planes B, C e D, pero sobre todo hai que ter a certeza de que cando saltas, tes a onde saltar. E, bueno, volvendo á actualidade, cantos kilómetros fas a semana, por curiosidade? Porque non deixas un recuncho da provincia sin visitar. Pois non o sei. Bueno, fago ou facemos, porque viaxo casi sempre acompañado de compañeiros. Facemos moitos kilómetros. Bueno, eu teño a sorte de que me encanta conducir, de feito non lles deixo conducir a naide porque me encanta conducir a min, non sei os kilómetros que facemos. Podo cho dicir casi en depósitos. Teño que ir 3 ou 4 veces a semana a gasolinera e agora non é precisamente barato, precisamente neste momento, pero pois serían o mellor entre máis de 1.500 no entorno dos 2.000 a semana. É que hai días que estás en Lugo, por exemplo, en Viveiro, despois en Sarria. Sí, a veces quizás parece que nos faga un enemigo a gente, porque temos que cruzar a provincia moitas veces no mesmo día, e é grande, porque a xente pensa que é pequena, pero de punta a punta son varias horas, Sí, son varias horas. Depende do ágil que vayas, pero por moi ágil que vayas son horas. Nos sentímonos identificadas a veces porque andamos tamén de norte a sur, pero bueno. Pero bueno, eu teño que reconocer, parecen moitos kilómetros, e sonos, e son moitas horas de coche, pero como me gusta moito conducir, a verdade é que hasta me divirto. Eso teño que reconocer que hasta me gusta. Eso que as estradas... Bueno, non están no mellor dos casos. As da Xunta, sí. Vémoste sempre a pé de estrada. Sí, tócanos, porque na Diputación unha das principales competencias é a rede de estradas provinciais, por tanto, é unha das cousas que máis temos que denunciar, por desgracia, despois do abandono de moitos anos por parte dos casi 2 décadas que levan o PSOE e o BNG gobernando a Diputación e abandonando as estradas, concretamente, e tamén nos toca demandar as infraestructuras nacionales, porque estamos nunha provincia realmente mal conectada e abandonada. Mal conectada en carreteras porque as estradas nacionales e as autovías non están no mellor estado de conservación. Estou sendo generoso porque é unha entrevista non política, ou polo menos non demasiado política. Pero as autovías que temos non están de todo ben tampouco, e sobre todo preocuparme as que non temos, porque non temos nin a autovía Santiago, nin na Mariña temos a autovía que conecta a costa como se merece, na zona sur tamén hai necesidade de autovías, e preocupame moito tamén a desconexión do ferrocarril que estamos vivindo. Quedamos fora da alta velocidade, ou deixáronos fora da alta velocidade como provincia, como cidade, estamos sin ningún tipo de conexión ou frecuencia co resto de España. Isto sí que me preocupa tamén moito. Deixando un pouco de lado o tema político e profesional,
Contanos un pouco como concilias tanto esa parte profesional coa personal. Non é fácil. E tendo un bebé agora é complicado. Efectivamente, agora tendo un neno, un bebé, é máis complicado todavía, é moi difícil. A xente cando nos ve, é certo que nos pode tachar de privilexiados moitas ocasións, ou que a política non está moi ben vista hoxe en día, pero é unha labor complicada. Son moitas horas de traballo, entendendo o traballo non máis amplio sentido, date cuenta que son moitos os días que salimos ás 8 da mañá ou ás 7:30 da mañá de casa e non chegamos hasta as 12 da noite, a 1 da madrugada. É moi difícil conciliar. Eu teño que agradecer moitísimo a miña familia, sobre todo a miña muller, a paciencia que ten, porque estamos desaparecidos boa parte da semana, por non decir toda. As poucas horas que temos libres son as que intentamos a de cara a familia teñen que estar a disposición, casi entre comillas, porque é a única forma de vernos. E despois, a veces, pois intentas compatibilizar o traballo cos amigos, ca familia, pois como podes, pois a veces cando tes que estar en Ribadeo, tes algún acto en Ribadeo, pois eu digolle a miña muller, os meus amigos, oye, veña que vos invito a comer en non sei donde, e aproveitamos para estar un rato xuntos, quedamos, e teño vos amigos, teño unha familia que me permite todo, gracias a Dios, bueno, pois é a maneira de poder velos. Hai algún momento no que podas deixar o teléfono? No. No. Nunca. Nunca. É inviable. Sí. No. E como é un día na túa vida? Pois colgado do teléfono, metido nun coche, facendo moitos kilómetros. Bueno, eu empezo pronto. Hai xente que empeza máis temprano, sobre as 7 da mañá, 7 menos algo. Suelo levantarme, o primeiro ler o periódico, evidentemente, no móvil tamén, o primeiro que fago. E despois, se teño suerte e ese día me permite a agenda, intento facer algo de deporte. E despois viro a Diputación, ver como temos a mañá, organizar o traballo de oficina que necesitemos. Se podo, intento acercarme polo Concello tamén, en algún momento da mañá, e despois pois, atender ou as reunións, se temos día de estar en Lugo, atender as reunións que teñamos postas por Lugo, se toca viaxar, pois acudir aos actos, reunións, visitas que teñamos pendientes durante todo o día, normalmente comer fora, normalmente pasar a tarde tamén facendo o mismo. E o que non sabe, ou que non sei se para pensar moita xente, que nos tamén a jornada largámola ata a noite, porque é raro o día que non teñamos a última hora do día sempre con reunións de partido, reunións ou actos de cidade organizados por todo tipo de asociacións e que acabemos pois moi tarde. Normalmente é moi raro que chegue a casa antes das 11 da noite. Caramba. Pero bueno, tamén tes tempo, temos entendido, para o deporte, non? Intento sacalo, menos, moitísimo menos do que me gustaría, incluso do que debería, pero intento sacalo. Tento ir algunha mañá a entrenar, suelo ir ás 8 da mañá, algún día da semana a facer... Ahora deixei o gimnasio, apunteime a calistenia, que non sei se acertei ou non, pero bueno, a verdade é que estou moi a gusto, é un deporte que non coñecía, que me está gustando moito, e sei que intento entrenar polas mañás 2-3 veces a semana, cando podo. A última hora, se consigo liberar algún rato hacia a noite, hacia as 9 da noite, por aí, salgo a correr algunha vez con amigos tamén, intento salir a correr cando podo, cada vez menos, por desgracia, pero sí que me gusta salir, non por correr, que non me gusta nada correr, teño que decirlo, pero que corro porque é unha maneira tamén de desconectar a cabeza, de aproveitar para pasar tempo con amigos e falar e desahogarnos. Unha cousa que me encanta é a bicicleta, non podo andar moito, pero sí que adoito facer algunha ruta en bicicleta. De carretera, entendo. Non, que va, a carretera teño moito medo, teño moito respeto, de bici de montaña, non. Depende con quen vaya, máis agresivo ou menos agresivo. Teño algún amigo aquí en Lugo que me secuestra para tirarme por descensos aquí en Lugo. De momento ainda me vou atrevendo, ahora que xa me doen as caídas máis que me doían de novo. E despois bici de montaña normal, aproveitar os senderos, o terreno que temos por aquí, porque é maravilloso. E un par de veces ao ano tamén facemos unha escapada con amigos tamén en bicicleta para facer o camiño. Utilizamos o camiño como recurso. E o surf? E o surf tamén, é verdade, sí. Xa non o citaba porque xa non me acordo literalmente da última vez que me metín a auga ca tabla. De feito, queren que a venda e todo, porque está ali estorbando, sí. Ahora fai moito que non o fago, pero si gustábame facer surf, porque tamén era un momento de desconexión tremendo. A xente que o fai, supoño, a mí gustábame máis o momento de estar sentado na tabla esperando a que viñera a ola,
gustaba máis ese momento que coller a ola. Eu intentei facelo este verán e non vale para todo o mundo. Eu xa non o intento porque... Bueno, tú este verán. Non che creo, queda non outra. creo. Tens que probar, tens que probar. Non porque... Ela é non- máis de Camiño de Santiago. Sí, sí, Sí? camiñando. Pois aí podeche tamén... Teño ganas de facelo Falado. desde aquí, desde Lugo, porque fixen desde Tui e agora teño ganas desde... É moi bonito, é moi bonito. Eu fixenos xa casi todos en bicicleta. Andando solo fixen o francés. E o resto fixenos todos en bicicleta, son moi bonitos. A verdade é que é unha experiencia... xa faz solo, non o sei, porque non tuven esa... Non me vexo capacitado para facelo Xa, solo, porque non son é duro. capaz de ir solo a ningún sitio. Sí, sí. Cóstame moito. Pero con amigos, a verdade é que é unha experiencia moi bonita. Sí. Bueno, hai algún proxecto persoal que che gustaría facer fora da política? Moitos, moitos. O malo é ter tempo para eles. Xa, Pois desde as cousas máis personales, como viaxar máis, moito máis do que podo, a volver a retomar actividades ou iniciativas que teño pendientes desde o punto de vista empresarial, sí, tamén hai moitos, pero bueno, supoño que haberá tempo a todo, se a salud Claro. e o corpo permite. Na túa trayectoria persoal e profesional, que aprendizaxes destacarías? Buf, é unha pregunta difícil, unha pregunta moi complicada. Na traxectoria política, podería decir que aprendí moitísimo. Da política, eu creo que o que máis me vou a levar cando o día de mañá, cando deixe este, o que me vou recordar con máis cariño é a cantidad de xente que conecín, a cantidade de sitios aos que puiden ir e a cantidade de experiencias ou de vivencias que coñecín de xente coa que falei e me contou a súa experiencia vital. Creo que para min eso vai a ser o mellor sin lugar a dudas, porque esta profesión o que che permite é chegar a todo. Cando estás na vida privada, cando traballa eu, por exemplo, en construción, pois podes dominar o sector da construción, podes chegar a conocelo moi ben. Un médico pode conocer a medicina, calquera na súa profesión pode ser ou pode conocer moito, pero nós temos a gran sorte, porque é unha sorte, de poder chegar a todos os sectores. E poder estar un día pola mañá falando cos armadores en Burela e contándoche a súa vida, como iniciaron, como compraron o primeiro barco, como é o seu día a día, os problemas que teñen, as súas vidas, as vidas dos mariñeiros. Podes estar o día seguinte nunha mina metido a 3 kilómetros de profundidade no Incio, co propietario da mina contándoche como funciona ese sector, os problemas que teñen, como iniciou, como o seu pai comprou esos terrenos, e o día seguinte podes estar solucionando un problema ou intentando axudar para solucionar un problema incluso hasta na sanidade. É moi amplio. E iso eu creo que o aprendizaxe que me levo desta etapa. Realmente, a todas as experiencias e todo o que puiden coñecer viaxando gracias á política. Despois, desde o punto de vista personal, pois, non sabía que xa non sabería nin que referentes poñerte, moitos. Veñesme a cabeza desde familiares, desde amigos a xefes. A verdade é que son unha persona que me gustou moito aprender da xente coa que estou. bueno, imos empezar con un xogo de verdadeiro ou falso. Empezas ti, empezo eu. Empeza ti. Bueno, a política local é máis dura que a nacional? Sí, é verdadeiro, é verdadeiro. É máis inmediata, o acceso do veciño a nós é moi directo, non temos, por así decir, un escudo ou unha distancia que nos protexa. É máis complicada e as agendas son peores. Uf. Bueno, verdadeiro ou falso? Pódese gobernar sin pactos? Non, falso. A política é pactos, a política é pactar cos compañeiros, pactar cos cidadáns, pactar con quen necesites. Ollo, eso non quere decir que se deba gobernar con pactos de perdedores, sin respetar a vontade das urnas. Eso é outra cousa. Os cidadáns están desconectados da política? Absolutamente desconectados, e é normal, porque cada día é máis difícil a veces tolerar certas cousas que vemos en política e non desconectarse. A veces apetecenos desconectarnos casi hasta os que somos políticos. É normal que sexa. Os partidos pensan máis que as persoas? Os partidos pesan máis que as persoas, sí, verdadeiro. E é certa, se o pensas rapidamente, ten certa lógica, porque un partido é un equipo. E cando tú xogas nun equipo, o que ten que velar por encima de todo é o equipo, non as persoas. Non o teu ego personal, nin o ego do compañeiro do lado. Por tanto, sí, os equipos deben velar. Eso non quere decir que tú teñas que renunciar á túa identidade polo teu equipo. O mellor entonces sería que estás no equipo equivocado. Eu non o estou.
A permanencia dunha persoa en política ten data de caducidade. Por suposto, e debe tela. Vale. Pois agora imos xogar a define nunha palabra ou frase curta. Vale, vamos ir dicindo nomes e ti defines cunha palabra ou frase a esta persoa. A ver se non te metemos en ningún Nah, compromiso. Malo será. Comezamos con alguén do teu partido, Elena Candia. Traballo e perseverancia. Carmela López. Casualidades do destino. Miguel Fernández. Podería utilizar a anterior tamén, casualidades do destino, pero o que lle vexo é un destino complicado. E Alfonso Rueda. Compañeiro, líder, o mellor compañeiro de viaxe. Moi ben. Pois algo que nos caracteriza, que é a ronda rápida. Vale, comezas ti? Vale. O número de teléfono da persoa máis famosa da túa axenda. Non o sei. Rajoy, Rueda, non sei. Son moi aburrido. O mellor algún empresario. Famosos non teño. O último capricho que te deches este último ano? Antes era moi caprichoso, ahora son menos. Probablemente unha bicicleta, que non sei cando comprei exactamente se fai máis dun ano, ou un reloj. Pero cousas bastante normales últimamente. Unha circunstancia que che cambiou a vida. Ser pai. Unha persoa que admires? Pois a miña muller por aguantarme a mí. Monarquía ou república? Monarquía, pero vou a explicar a resposta a monarquía porque son unha persona moi práctica e creo que un rei, desde o punto de vista de representación institucional, desde o punto de vista funcional, para o país é moi cómoda en moitas zonas do mundo. Penso en Sudamérica, penso en zonas árabes, penso incluso en Asia. É unha figura moi importante para as relacións comerciais, por eso, porque son práctico. A quen nunca invitarías a un café? Pois decía antes que non toleraba moitas cousas, como é a mentira, o peloteo, pero sobre todo non tolero a naide que non sexa boa persona. A calquera que sexa mala persona que non mire polos demais. Non quero decir ningún nombre en concreto, pero teño moitos na cabeza. Que intriga. Bueno, quen gañará as próximas eleccións xerais? Feijóo. Primeira cousa que fas ao levantarte? Por desgracia, coller o móvil. Creo que como a todos, polo menos. Unha canción que che guste? Pois eu son moi de Sabina e moi de Leiva, pero se me teño que quedar cunha canción, ten que ser unha de Sabina, Peor para el sol, porque é ca que durmo o meu pequeno. Así que xa lle teño moito cariño as cancións de Sabina, porque son moi fan, pero a esta en concreto ahora teñolle moitísimo cariño. Ten bo gusto, pequeno. Sí. Unha persoa importante para ti? A miña muller. Recunchos para visitar na provincia? Moitísimos, moitísimos. Podo decir 3? Sí, di 3. Podo decir 3. Bueno, pois eu que sei. Na Mariña eu quedaríame cunha... Podería irme a unha praia que recordo con moito cariño en Ribadeo, que é Os Castros, o mellor. Si me vou a Ribeira Sacra, pois teño en mente unhas vistas maravillosas dende algún dos miradores de calquera dos municipios de Ribeira Sacra, pero moi concretamente de Sober. De Sober hai algún que me gusta moito. Se me veño para Lugo, pois un sitio con o que llegar do cariño, Parque de Rosalía, por exemplo, que onde me levaban de pequeno. Que bonitos. Bueno, vou coller un máis. Teño que tirar para o Cádabo, para onde era a miña abuela, unha vista que hai ali desde a Vaqueriza que é maravillosa. O teu político galego de referencia? Bueno, teño que decir, evidentemente, o presidente Alfonso Rueda, claro. Eso sí, teño que puntualizar tamén que estou descubrindo durante esta etapa na Diputación, non coincidín con el por motivo xeneracional, con Paco Cacharro, pero teño que recoñecer que me está abrallando o que foi capaz de facer fai 20, 30 anos na provincia de Lugo e a visión que tiña como político. Realmente é unha figura que admiro. Si teño que quedarme con unha do pasado daqui da provincia con Paco Cacharro, con unha do presente, Alfonso Rueda. Que non sexa do teu partido? Que non sexa do meu partido? Pois mira, podo decir xente que no Partido Socialista me pareceu interesante, Felipe González, Rubalcaba, xente que me parecían socialistas de verdade, e que me parecían xente coherente, e eu respetos. Por tanto, sí, hai moita xente que admiro noutros partidos tamén. Non sei se hoxe sería capaz de decir moitos referentes nese partido, pero
pero dos de antes, sí. E ademais que fixeron moito por este país tamén. Feijóo ou Ayuso? Rueda. Un sitio para veranear. Un sitio para veranear, Creo que xa o sabemos. Podía ir ao previsible a decir calquera praia de Ribadeo, pero vou ser máis xenérico. Son enamorado do mar, encántame o mar. Por tanto, calquera playa de calquera costa de Galicia que sexa un pouco salvaxe, é dicir, que non teña edificios ao redor, que poidas estar tranquila. Calquera vila, hai moitas por Galicia, desde Pontevedra a zona da Costa da Morte, e, por suposto, na Mariña podemos empezar no Vicedo e terminar en Ribadeo, e ocurrenseme un montón de espacios nos que pasar unha semana, moito máis de unha semana, tampouco son capaz de estar. A que político rival respetas máis? Eu respeto a todos. Respeto a todos. Hai como algúns que comparto algo máis, con outros que comparto menos, pero respetos a todos. Non podería decirche un en particular. Respeto ao alcalde de Lugo, por suposto, co qual teño unha boa relación dende hai anos. Respeto ao actual presidente da Diputación, porque agardo que faga os cambios necesarios de actitude para ter o respeto que ten que ter polos veciños da provincia, pero respeto a todo o mundo. E a veces é difícil, pero respeto. Si puideses viaxar no tempo, a que época irías? Non o sei, estou contento na época na que vivimos, non o sei. A verdade é que nunca tuve esa idea, nunca fixen esa reflexión, non sabería dicirche. No teu móvil, que app non podes borrar? WhatsApp. Supoño que como todo o mundo, porque é o que máis tempo nos quita respostando, para estar conectados. Fai pouco entrevistamos a un rapaz que non tiña WhatsApp no móvil. Eu teño un amigo que non ten WhatsApp no móvil. Sí. É moi raro, sí. Eu teño un amigo, sí. Unha película que poidas ver 1000 veces. Non sei se é moi bon decir esta, pero O Padrino é a miña película favorita, calquera das tres, sobre todo as dúas primeiras. Sí, chula. Bueno, esta creo que xa temos clara, pero bueno, vamos a plantear. Se non foses político, que outro cargo terías? Pois exercería, supoño que de autónomo, calquera traballo que me vincule un pouco á construción e que me implique non estar nunha oficina. Gústame moverme, por tanto, calquera traballo que me permitise compaxinar esa vida fora do despacho constante e algo vinculado á construción. Estou aberto a calquera cousa, hai que adaptarse. É algo que te inspire? Algo que me inspire? Pois conducir. Probablemente os momentos... Conducir ou facer deporte, pero eu creo que diría que conducir. Nos momentos nos que, a veces, cando vou solo, as poucas veces que vou solo, che permite pensar. Que che fai sentir orgulloso? Ser honesto, non mentir, intentar facer o mellor todos os días polas persoas que teño que defender e polos meus. Crees que va a ser o próximo presidente da Deputación? Non fixen esa reflexión, iso non depende nin de min, nin o podo controlar, así que o importante é que a Diputación Provincial este gobernada polo noso partido. Había que preguntarlo, verdad, Tania? Sí. Bueno, un soño que te quede por cumplir? Moitos. Viaxar máis, conocer máis sitios, emprender, non sei, ver crecer o meu fillo. Moi ben, pois chegamos ao final, pero vamos rematar cunha reflexión que nos darías. Non sei, dame algunha pista de por onde queres que tire, non? Bueno, é así aberta. Unha reflexión aberta, pois que nestes tempos lle demos unha oportunidade á política, aos máis novos, que nos paremos a decatarnos que a política é importante para o noso futuro, que é a única maneira que temos de defender o noso territorio, de defender as oportunidades que necesitamos na nosa provincia. Eu quedaríame tranquilo si cos anos que dedique a isto, que son xa demasiados ou que son moitos e moi intensos, conseguimos que a provincia de Lugo, que a miña cidade, que os sitios aos que lle teño tanto cariño sexan un pouquiño mellores do que os deixamos, conseguimos que sexa un sitio, que Lugo sexa un sitio de oportunidades no que quen queira asentar o seu proxecto de vida poida
poida facelo. Esa é a reflexión que me quedo e iso o que me gustaría. Moi ben, pois moitísimas gracias por acompañarnos. Foi un placer. Moitas gracias a vos. Gracias pola túa xenerosidade, esperemos te ver próximamente. A vosa disposición sempre que queirades. Moi ben, pois moitas gracias, Antonio. Gracias.